lembranzas íntimas de aceptación e rexeitamento duradeiras no tempo. E non fisicamente observables, senón que poden ser ocultadas e incluso falseadas durante anos. As emocións podemos definilas como expresións espontáneas dos sentimentos que son pouco duradeiras e que se manifestan dunha maneira observable a través das reaccións dun organismo, como a risa, o choro e arrubiarse. Contan que unha vez reuníronse nun lugar da terra todos os sentimentos, cando o aburrimento bocexou por terceira vez. E se xogamos ao escondite? O escondite? E como se xoga iso? Pois eu cerro os ollos e comezo a contar de 1 a 100, mentras vos escondedes. E o primeiro que atope ocupa o meu lugar, e así sucesivamente. E o entusiasmo pairou con euforia. A alegría deu tantos saltos que terminou por convencer a dúbida, incluso a apatía, que nunca se interesaba por nada. Pero... verdade, preferiu non esconderse, para que, ao final, sempre a atopaban. Soberbia opinou que era un xogo estúpido, e cobardía preferiu non arriscar. 1, 2, 3... Preguiza escóndese detrás da primeira pedra. Fe subeu ao ceo. Triunfo subeu á copa da árbore máis alta. Egoísmo atopou para el só un bo sitio. 100! A primeira en ser atopada foi preguiza. Atopeite! Con dúbida resultou fácil, non sabía en que lado do muro acocharse. En un lago atopou a beleza. Pero amor non aparecía por ningún. Loucura buscouno por todas partes, e despois veu un rosal. Comezou a mover as ramas e de pronto escoitouse un grito. As espiñas feriran a amor nos ollos. Loucura non sabía que facer. Chorou, rogou, implorou. Dende aquelas, desde que se xogou por primeira vez ao escondite na terra, o amor é cego e a loucura sempre o acompaña.